Señoras, señores, son as 6:51 minutos da tarde, as 5, máis ben, 51 minutos da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, eu non vos lo teño en conta, pero por favor, seguídenos. @Voltas co Prato, aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas que son realmente maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Lucía Vázquez. Un aplauso para eles. Hoxe vimos pola hora canaria, pola hora portuguesa tamén, vimos un pouquiño antes, pero é por un bo motivo, é que hai despois o debate electoral na televisión de Galicia, iso das 9:30, pero é que hoxe temos unha cousa espectacular. Estou moi contento hoxe. Estou moi contento, sí, estou moi contento porque hoxe deixo de ver a Xulio antes, que é algo que sempre te alivia bastante. Tamén empezas antes. Pero vexo antes tamén a Lucía, que é algo que mola un montón. Como estás, Lucía? Moi ben. Ben? Sí. Contenta despois das cebolas que fixeches outro día? As cebolas quedaron moi ben, Quedaron moi ben as cebolas, Segundas, quedaron segundas. Mas moi dignamente o segundo está moi ben, plata. Pero bueno, sí. Bueno, hoxe trae unha pedazo sorpresa, traemos un programón, señoras e señores, a ver que nos trae Carmen de Santa Marta. Carmen Vázquez de Santa Marta, provincia de Ourense. E veño aquí a Voltas co Prato para que me fagan unha receta de queixo. Aquí en Galicia hai uns queixos moi bons. O de Arzúa, o tetilla, gustame moito con membrillo, con pan, con almóndigas, solo. Quero lle pedir aos cociñeros que me traigan unha receta con queixo. Mando un saludo a todos os meus fillos e a todos os que viñamos no autobús. Un beso para todos e hasta pronto. Atención, un aplauso para ela, Un aplauso para ela. Aplauso. Sí, estádelo vendo, Estádelo vendo o que temos aí dentro desa caixa son 12 kilos de queixo. De vida propia, De vida propia, da miña terra, un agasallo que nos mandou Galmesán para os que pido un aplauso e o agradecemento, de verdade. Moitísimas grazas por este pedazo de queixo. Este queixo que en orixe é un queixo só, así de 12 kilos, nós decidímoslo partir en dúas rodas e temos unha roda para cada un. Xirarei nas tuas augas de muller, xirarei... Mira. Oh, mira. Para enamorarme. Que pasada, Oh, unha pasada de roda, Oh. De verdade, Pairo Insti. De verdade que temos 6 kilos en cada roda. Pesa 6 kilos en cada roda para vos, para que fagades... Que ben a recende, Pois, sí. Aquí hai queixo por un ano, Está moi ben. Bueno, imagino que ides facer algo espectacular. Entendo que está moi de moda isto da pasta, non? De facelo nunha roda, así que... Que ides facer, don Xulio Mato? Pois eu vou facer un solombo dentro da roda. Que dis, Sí. Mira como guío. Vou facer un solombo, vou non saltear a parte, pero vou facer unha salsiña dentro da roda. En serio? Sí. Dentro da roda? Vamos facer unha salsiña con este queixo. Isto Como queréis da pasta. Isto vai... Atención. Estou salivando, Atención, Galicia. Espera, quero un chan, por favor. 1, 2, 3. Atención, Galicia. Imos cociñar dentro dun queixo. De verdade, Xuli vai facer un solombo e Lucía Vázquez... Eu vou facer a pasta. Vamos, xa está. Pasta a la rota. Pasta a la rota. A rota. Que é a roda, non? Pasta a roda. Bueno, pois, señoras e señores, cociñamos con este pedazo de queixo espectacular que nos cederon. Quedamos con Lucía Vázquez. Imos alá. Veña. Vamos, pois. Bueno, pois imos facer pasta. O primeiro que añotas vai ser botala. Claro, a cocer. A cocer. Outra cousa importante. Se a xente na casa non ten esta roda de queixo, porque evidentemente esta roda de queixo normalmente teñena nos restaurantes, non? Ou así, con que teñades un pouquiño de queixo, xa se dá feito. Sí, a ver, nos imos facer hoxe unha carbonara. Que imos acabar aquí a la ruta, aproveitando esta maravilla que lle regalaron a este maravilloso programa. Correcto. Pero na casa fais exactamente igual con un pouquiño deste queixo. Claro. O que teñas unha cuñiña... Claro, 150, 200 gramos, depende das cantidades para canta xente vayas a cociñar. E depende do que che guste o queixo, a min gustame moito. A min gustame moito tamén, así que botalle queixo. Botalle todo o queixo que queires. Vamos botar a pasta a ferver. Vale, entón dis que vas facer como unha carbonara e a miña pregunta é a seguinte: que ingredientes vas a utilizar? Porque sabes que co das carbonaras tamén aquí ás veces podes te meter nunha liorta cos italianos que
A ver, claro, non Eu imos... non o digo moitas veces, pero ti sabes que o noso xefe é italiano. Ai, sí. Sí. Ahora se estou aquí... Ora vai estar vendo na casa, a ver que dis. Sabiña improvisar, A ahora ver que estou dis. asustadísima. A ver que dis. A ver que di, a ver que di, a ver que di. Pois mira, Vale, como vas facer? Vamos facer unha pasta, neste caso é un macarrón, un rigatoni se chama. É rigate, como podedes ver, porque ten así estas ralladuras. Con estas ralladuras o que fan é que as salsas se unan mellor, non? Que collan mellor as salsas. Entón, para este tipo de salsas, así que neste caso é base queixo, base xema de ovo, realmente, a carbonara, porque a carbonara auténtica en Italia non se lle bota nata, ainda que tampouco pasa nada se lle bota un pouco de nata. Bueno, non pasa nada, eso... Aquí non pasa nada, aquí non pasa nada. Bueno, vai estar moi guai, porque o primeiro é cocer esa pasta, non? Sí, botámola en auga con sal, máis ou menos debe ser 100 gramos por litro de auga, pero bueno, xa sabemos. Non lle botamos aceite, nin nada, non? Auga con sal. nada máis. O sal fai que a auga tarde un poquinho máis en ferver, pero non obstante, colle máis temperatura. Entón, despois queda... Outra cousa, mentre estemos cocendo a pasta, a ver, que se fai? Mentre estamos cocendo a pasta, vamos facer unha novedade, lume. Imos facer lume. Vamos facer lume hoxe tendo queixo. Con augardente. Ah, con aguardente. Vale. Damos un poquinho de augardente da terra. Ímolo quentar un pouco para que despois... Fille ben a onda. Para que prenda lume. Para que prenda... Para que... Pero que vas prender no queixo? Vale prender... Vou prender no queixo. Nunca o fixen, A ver que pasa. Vas prender lume aquí. E vou prender lume aí. Tan pegada a min. Sí. Ou máis, porque eu teño medo. Pois creo que vai estar bastante interesante o tema, Vai estar bastante interesante o tema. Por certo, xente da casa, chamade no 664-483-499. Ese é o teléfono da Voltas co Prato, como cheira ao augardente xa aquí. O que podedes chamar, porque podedes comentar o que queirades. Se vos gusta a pasta carbonara, a pasta con queixo, o que queirades, ou se cociñades con queixo, chamade, dicidio, e, por certo, repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 da outra, no Voltas co Prato da televisión do queixo grande, en forma de roda, como este, enorme. Aí vai, aí vai. Non che prende, ha? Este sí, Este arde, A ver se lle prende antes a Julio. Ti tamén vas prender lume. Ah, Xulio tamén está prendendo lume. Espera, espera, Este xa espera. arde, Xa quere mira, prender aquí lume. Aguardiente, pero este aguardiente... Aí vai. A ver. Vamos baixar un pouquiño as luces. Aí. Aí vai. E agora vamos a irlo movendo por aquí. Que nos vaya hundindo o queixo poquinho a pouco. Mira, que vayamos a ir sacando tanto queixo e vamos a hacer unha salsiña. Bueno, é importante recordar a xente que imos cociñar no queixo, por eso lle está prendendo lume Xulio ahora. Mira como empeza a derreter, Sí. sabes? Empeza a soltar e a derreter. Con esto vamos a hacer unha salsiña Claro. donde vamos a rematar a nosa carne, vale? Xulio Mato, que o estades vendo á esquerda das vosas pantallas, vai cociñar está. con augardente torrado, tostado. Aguardente torrado, eso, Sí. Mira como arde, ves? Lucía vai no facer con augardente branca, da de toda a vida, non? Eso, Entendo eu. Entón, o que tedes que facer é derreter ese queixo un pouquinho. Hola, como Claro, arde. estáse poñendo de moda esas salsas de bourbon e de Sí. ese tipo de E whiskies. temos E nos aguardente. tendo aguardiente tostada aquí. É que de verdad. Que además é super aromática. Mira como recende ese aguardiente. A ver. Esto no se estropea o queixo, Esto despois rascamos así un poquinho as virutas e sírvenos para unha chea de veces, Mira como vai Sí, facendo sí. a salsa, xa ves? Desgastamos, Guau. simplemente vamos desgastando e vamos facendo unha cunca no queixo na que podemos facer hoxe pasta, mañá unha carne, Claro. pasado unha salsiña incluso para un peixe que nos guste. Porque temos que dicir que está moi de moda esta forma de cociñar. Está moi de moda de cociñar en queixos, en rodas de queixo. Claro, É certo, mira, seguramente a que xente que teña redes sociais, pois vira moitas veces imaxes desto. Estos son rodas sociais. Rodas sociais. É humor de pai. Batum. Exacto. Bueno, entón, mira, pues eu xa remato con isto. Ala. E agora xa deixamos que se vaya cociñando aí o calor que ten. Vale, eu necesito saber o porqué destas cousas. Lucía e Xulio, por que facedes isto? De derretelo así con augardente e demais? A ver, aguardiente para ver. axudar a derreter. Sí. Neste caso, para ter un aroma, os aromas todas da aguardente no meu guiso da carne. Lucía, xa che contesta el. Eu estou como a vos, Mira, eu vou meter este solo en pantalla, Lucía, que igual é Este, igual lle fai falta. Lucía, Aí queres temos. este? Eu non sei Isto dar. se aprendeu, non sei se o biches. Eu non- Dalle, a ver se... Sí. Dalle. Doulle así e eu doulle, non? Aí Veña. está. Gas.
Bueno, na vida pensei que iba a estar derretendo un queixo en directo na tele, Que os saibades, É un queixo de Arzúa curadiño, Que os saibades, Isto é unha pasada, Aí o vai, aí o vai. Bueno, eu creo que chegou o momento de que veña a nosa convidada do día de hoxe, que quería ideas. Eu creo que temos ideas, así que veña, por favor, Carmen de Santa Marta. Un aplauso para ela. Pasa, mira que se me ha gritado, estaba traballando. É a primeira convidada que o pilla traballando. É que me puxe... Pillaxesme traballando por primeira vez en 400 e pico programas, Sí, a primeira vez, de verdade, que pasa, Sí, foi así. Bueno, como estás, Carmen? Ben, Pedías ideas de queixo, sí, de cociñar con queixo. Eu creo que nos pasamos un pouco. sí. Creo que sí. Oi. Pero bueno, vamos con Xulio Mato a ver que che conto que está facendo. Arrímate aí. A ver. Bueno, moi boas. Benvida. Arrímate. Mira, eu vouche cociñar un solombo que teño aquí, bueno, trae para aquí. Solombo de porco, que xa está troceadiño, está terniño. Vámonos a saltear un poquinho, despois vámonos a terminar aquí con esta salsa de aguardiente e queixo. Che gusta o queixo? Sí, Esperemos que sí, sí, bueno. E aguardente? Non, Non, Boan? pero esta é tostada. Se falo castellano, a de pois Lucía- No, mira unha cousa. Os dous lle botaron aguardente ao queixo. ui, Nah, Este pero- tostada e ela branca. bueno, mal será. Sí, home, sí, xa verás. Mal será. Se aquí o que sabe o queixo, aguardiente é unha Ah, adorno. máis o alcohol. Que fixeches? Tropezou aquí, tropezou aquí a varilla. No, máis o alcohol é máis quítaselle todo, non? No, está, Aprenderlle mira, lume. aquí xa se apagou. Xa se apagou. Se apagou, de feito, vamos axudar despois con unha poquinha nata quente para seguir tendo aquí a salsiña. Entón, Vale, isto vale. que temos que ter cuidado sempre, que non nos enfríe, porque se enfría vai callar. Vale, entón vamos a ir botando un poquinho a pouco cousas quentes. Mira, aquí teño un poquinho de nata, pero aquí vamos a botar un poquinho de aceite e E ahora vas facer ello vamos a solo. saltear, solo saltealo. Sellalo, o solombo, que despois vamos a ir rematando aquí poquinho a pouco ca propia salsa, vale? Isto, hoxe vamos a facer unha fantasía. No, é que hoxe é verdade que neste programa agora mesmo sobramos todos excepto ti malo queixo. Ai, sí. O resto podíamos marchar todos para a casa, só Non, con os queixo. cociñeiros non. Pero se non podía lo cociñar ti o Ai, queixo. sí, había salir bo. Vamos a botar un par de trociños para ver cando está quente e botamos o resto despois. Bueno, que che parece a idea de Don Xulio? Sí, ben. Parece ben? Sí, Sí? bueno. Sí. Bueno, pues alegro. Pois vamos deixar aquí a Xulio salteando ese solombo e imos con Lucía a ver que che parece a súa idea. Vente comigo, vente por Sí, aí. a ver. A ver, Lucía, A ver, temos... contalle a Carmen. Aí a pasta a ferver, aquí tamén flameamos con aguardente blanco, pero case non lle queda sabor ao aguardente por se evapore todo. Como recalcan, Viches como recalcan. Moi ben, moi A ben. esencia está aí, pero o sabor Gústame, predomina o queixo, que está boísimo. Me gusta. E aquí pusemos un pouquiño de bacon. A receta tradicional leva guanciale, que é unha Sí, especie de panceta é certo. italiana, pero, Que está moi boa, por certo. pero pode ser con lacón, con Sí, sí. touciño desfebrado, Sí, sí. con xamón ibérico tamén queda moi bo. Ah, Sí. Vale, calquera cousa que nos guste. moi ben. Carmen, o resume é que ela vai facer uns macarróns con salsa carbonara, non? Que Sí. seguramente xa os probaras moitas veces. Sí. Vale, pois a pregunta é a seguinte. Despois de probar as dúas receitas, cal das dúas crees ti que che pode gustar máis? Aí eu teño que probar, a ver. Nada, non te de momento Non se teño, moi. non. É prudente, fai ben. non se molla. Que conste que as dúas levan queixo, o queixo gusta e a ti que veremos que é o que pasa. Vamos a pedir a Carmen de Santa Marta que se sente no sofá dos sofridores, na zona dos sofridores, despois chamamos, vale? Moi ben. Un aplauso para Carmen que está Vale, con nosco. vale. A vuelta este prato. Xulio, todo ben? Todo ben, mira, Sí. salteando o solombo por un lado. Salteando don Xulio Mato, Solombo, co queixo preparado, non sei, Lucía, Bicoca, como vai? Pois dixe mira. Bicoca porque é o seu restaurante, pero Lucía vai. Eu estou facendo machucado de pementa negra, porque non sei se sabías que a carbonara recibe o seu nome de que ten que ter un colorcillo a carboncillo que lle dá a pementa negra. Espera, isto é certo? É certo, é certo. Eu non invento case nada. Case nada, di. Pois, na vida escoitar eso, na vida escoitar eso. divulgador. Bueno, pois, señores e señores, vamos a contar cousiñas de Galicia mentre esta muller sigue machucando pouquiño a pouco. Sei que somos o país do millón de vacas, así que non é de extrañar que teñamos longa tradición queixeira, e así, sobre todo, en Arzúa. Tradicionalmente, facíamos pezas pequenas de pasta branda e duración curta ou media, bicudos ou planos. Xa todos os coñecedes de sempre, así. Agora, ademais, hai queixerías aquí e alá que andan a probar elaboracións diferentes, con procesos de maduración e coidados nunca vistos por estes lares. E ollo, que xa están levando premios e medallas en medio mundo. Estas enormes rodas que están entre ano e medio e 2 anos recibindo lumiños antes de sair á venta
son perfectas para esta fantasía que hoxe poñen a prova os nosos cociñeiros. Sei que é a última moda, campar campa abondo. Bueno, veremos que tal lles queda. Lembrade de probar a versión caseira deste asunto, xa nos contaredes. Estaremos, como sempre, en donde? En @avoltascoprato. Pendurados, tamén vamos, de verdade, van a aparecer aí estas rodas de queixo. A de Xulio Mato tamén, que ten a roda maior. Isto é. Dale un bico. Xa lle dei. Mira. Que non sei se entendiche o meu. Como vai? Isto debería ser o himno de Arzúa. Sí, cando se foron a facer Artuando Ano. Outra vez. Levas o lombo. Mira, leva queixo, leva a aguardiente tostada dentro e xa temos a cremiña, vale? Vale. Mira, aquí teño nata. Que tamén a vas a Que tamén utilizar. vamos a utilizar para seguir tendo isto quente, como che dixen, é importante que non enfríe. Ajá. E aquí teño o solombo simplemente selado. Sellado, e vamos botar nata para aquí, solombo para aquí, remexemos todo e temos un solombo en salsa, vale? Perdón, vas botar Mira, nata tamén no queixo, aí botamos aquí está. un poquinho de nata, vamos a ir botando todos aos poucos, vale? Vamos a baixar aí. A ver, isto é importante que vayamos... Claro, aquí que vayamos vendo o que pouco estamos a pouco. facendo é unha salsiña. Unha salsiña como facemos o que ben dixo Lucía, isto non temos por que facelo con queixo inteiro, con un trociño de queixo, fundímolo en nata e xa temos esta salsa. Claro, non estámoslo facendo No queixo, porque xa que nos regalaron, un queixo, hombre, pues hai queda que mellor aproveitar. facelo así. Hombre, Pero aparte non hai que facer así, non é necesario facelo así. Bueno. Mira, isto se tes 100, 150, 200 gramos e che gusta moito o queixo, pois vas facendo o mismo cunha tixoliña e mira, e agora, ves, vamos gastando aquí e vamos cada vez vamos facendo o noso bol, por decir unha maneira, máis grande, rascando así os laterais e vamos, ves, ligando un solombo en salsa de queixo no propio queixo, que isto é unha virguería. Isto é, o sea, estamos falando de que estáse cociñando algo con queixo dentro dun queixo. Dentro dun queixo, É Mira, dicir- pero mira que salsiña máis. Mira, este queixo, mira, ti imagínate que vos xuntades, cantos vos xuntades vos o día que máis, os amigos ou a familia, un 20 montón. e pico, Pois 30 claro, e pois pico. imagínate un destes, ainda vos sobra para 2 ou 3 caralladas, En serio? Sí, porque isto cunde moitísimo. É que vos non vos facedes a idea... Do tamaño que ten o queixo. Pero eu teño moita man, No, na casa non se fan a idea do grande que é o queixo, e vos non vos facedes a idea da pasada que é isto para alguén de Arzúa. é como a recenda, ademais. Hasta para alguén de Silleda é unha pasada, Bueno, mira. Xulio vai moi ben, Vale, mira. Xulio vai E agora por outro sorprendentemente lado teño aquí unha cebola que cortei en juliana, vale? ben. Vale. E paseina solo por fariña, vámola E vala fritir. escorrer moi ben e vamos, isto teño baixo. Vala Vámola fritir, fritindo vale. para ter un crujiente de cebola que vai ser a guarnición deste solombo. Vamos a esperar que este quente, vale? Para que Moi non ben. coza. Pois deixamos a Xulio Mato aquí facendo a guarnición. A verdade é que para acompañar isto calquera cousa está ben. Imos con Lucía Vázquez. A ver que nos... A esa niña le gusta el pan y a ese niño le encanta el queso. A esa niña le gusta el pan y a esa niña le encanta el queso. Por eso es que ella le Aí está, vale. un pedazo de eso. Por eso es que ella le dice... ¡Guau, vamos a ver! Gracias! Que vergüenza. Mira. Carbonara con Lucía Vázquez no Voltas co Prato, dentro dun queixo. Lucía, As Contame. cociñeiras bailamos e cantamos moito cando hai moito traballo, pois Begoña se che digo que non. Begoña se che digo que nin canta nin baila. Pois- Eso seguro. Pois eu sí. Pois mira, estou botando dúas semas aquí, como ves, xa arriba do Así, queixo, tal cual. Así, a lo loco. Bueno, eu que me perdonen, pero tamén me está cheirando aquí o touciño entrefebrado que estás... Oh, ai, queima. Vamos a está botar as buenísimo, semiñas. Bueno, hai que recordar á xente da casa que a idea de receita de Lucía é unha carbonara, Aquí está facendo unha carbonara que seguramente a comistes moitas veces, pero nunca así. Ou sí. Isto na casa, como non temos esta semellante roda de Guau. queixo, poñemos as semas, rallamos o queixo, botamos o queixo encima das semas e facemos este mesmo procedimento, Guau. igualiño. E agora botámoslle ben de pimenta. Porque entendo que esa xema, claro, ao estar quente aí todo, porque decía Xulio, ten que estar quente, porque senón calla. A xema tamén xa se fai. Claro, faise co calor residual, agora imoslle botar a pasta, se fai falta despois para que quede máis cremosiño un poquinho da auga da cocción da pasta, que é moi boa para eso. Vale. O sea, que ninguén na casa diga están botando unha xema crúa. No, E non pasa nada, a xema crúa é unha salsa boísima, se o bo, claro que non pasa nada, pero bueno, ainda así, nós estamos cociñando en directo, estades vendo aí como se fai. aquí Que está. auténtica pasada, A verdade é que dá gusto. Exacto. Bueno, pois creo que podemos repartir 50 euriños e atención á pregunta porque moi fácil, moi sinxela e podedes gañalos. Como se chama a receita de Lucía Vázquez?
Como se chama, Lucía? Pasta a la ruota. Pasta a la rota ou pasta a roda. A roda. Se queréis dicir pasta a roda, tamén nos vale. Pasta cociñada nunha roda, xa está, acabouse. Como se chama a receita de Lucía Vázquez? Adiante, como é, Lucía? Pasta a la ruota. Pasta a la rota, 664-483489, chamádenos 50 euros en xogo. Estades vendo pasta dentro dun queixo. Cuidado que salpico isto. Esta rapaza caime ben porque polo menos avisa, non como Begoña. Oh, queimaches ti, oh. Ai. Pasta carbonara é o único que che queda é botarlle o touciño. Por riba. Ai, espera, isto se non pita. Eso pita. Eso, eu cada vez que veño aquí, eso Sempre che aquí pita. pítame moitísimo. É o único que che queda botarlle é o bacon, o sea, o touciño Queda desfebrado. botar o bacon e ligar un pouquiño aquí, traballando aquí un pouquiño, Ah, tamén vas rascando un pouco de queixo. va rascando un pouco de queixo. Vale. Cantas racións crees que se poden facer? Un cento Desde delas, queixo. un cento delas ben, ó. Sí. Que pasa? Aquí hai queixo pa un ano ben, Sí. Pa unha familia de comedores. Hai moito queixo aquí. Bueno, vamos a repartir cartiños. Creo que imos a Teo. Rafael, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Moi ben. Bueno, algunha vez vires cociñar dentro dun queixo? Nunca. Nunca. É a primeira vez, e É a primeira vez. tivemos que vir nós, os do Voltas co Prato, para mostrarcho, Así é a vida, Rafael. Queres 50 euros? Sí, home, claro. Vale, pois veña, vamos coa pregunta. Como se chama a receita que está facendo hoxe Lucía Vázquez? Pasta carbonada. Bueno, vouche a dar por boa, pero era pasta a roda, pero sí, pasta carbonara, moi ben, un aplauso. Aplauso para Rafael, que leva moi ben. 50 euriños para o Concello de Teo. Vale, moi ben, gracias. Oiche, Rafael, moitas gracias por chamar, Gracias a vos. Veña, un biquiño. Vale, hasta luego. Chao. Bueno, agora o único que tens que andar é rillando, aí, non queixo, non? Rillando un pouquiño. Guau. Vai collendo cremosidade O esto, aspecto, eu de verdad pagaría por comer isto, Pagaría por comer isto. De eso se trata. Vamos con Xulio Mato, veña, a ver que nos conta. Hola, Julius. Hola. ver. Pois mira, eu xa teño a miña salsiña rematada, De todo, solombo, salsa e aguardiente tostada. Guau. E mira que ceboliña. Mira, tenemos cebolas Mira que aquí. guarnición. Simplemente cebola así en juliana, un poquinho de fariña. Moi ben. O aceite non demasiado quente para que non queime, pero que vaya dorando. Moi ben. E nada máis. E o solombo no seu punto e a salsa impresionante. Acabo de probarla, está moi boa. Eu non provei, pero hoxe sí que vai ser un deses días nos que prove no Voltas co Prato. A verdade é que o aspecto dos dous é maravilloso. Creo que chegou o momento de falar co público do Voltas co Prato, así que imos con carne de Santa Marta. Imos ver, veña. Ahora un aplausillo aquí, un aplausillo. Aplausillo aí. A ver, querida, como estás? Ben. Estás ben? Sentada. Nunca me deixará de facer risas e chiste, Como andas cas perras, jaja? É que sempre me fai gracia. Bueno, que che parecen as dúas receitas? Saben ben as dúas, me Sí, sí, nos parece. probaches. Ai, sí, pero xa me parece a mí que sabe. Sí. Sí, eu penso que sí. Tes algo, tes así, eu que sei, predilección por algunha? Non. Non. De momento non. Dache igual o solombo de porco que a pasta carbonara? Sí. Sí. Mellor casi o solombo de porco. Vaites. Está pasando unha cousa que nunca pasou neste programa. Sí. Que pode gañar Xulio. Pode, non se sabe. Non se sabe. Pero a verdade é que nunca gaña. Xulio, porque gaña unha vez non pasa nada. Non. Non, que non gaña nunca, a verdade. Está o pobre un pouco deprimido, porque non gaña. Sí, home, sí. Vamos a dar un aplauso, dar as gracias por vir e imos ver que fan os nosos cociñeiros. Veña, despois vemos. Vale. A ver, Bueno, mira, creo, dame no nariz que podes ter posibilidades. Sí. Sí. pois xa vais sendo hora que che dea na nariz algo bo para min. Bueno, non, é como dixo ela, que Sí. lle gustaba o solombo. Bueno, Sí. intentámoslo, a ver o que sale de aquí. Iso que, a verdade é que é curioso que Xulio sea preto de gañar competindo cebola contra pasta, No, está solombo contra pasta. Vale. non? Vale, que auténtica maravilla. Mira, vamos a poñer un poquinho deste solombo.
Bueno, e con este queixo despois que imos facer, que é o que me interesa a min neste programa. Isto hai que agardalo para outra, que isto xa dixemos que dá para un montón No, de... pero levarei no para casa. Non tiñamos contado porque ti bastante que o trouxeche. E se o levas, parece que non nos gustou agasallo. Entón, Claro, no, pero eu quedo con el, non teño problema ningún. ímolo usar moitas veces, xa verás. Guau, que pasada, Mira, ahora poñémoslle por riba. Solombo, Solombo, a ceboliña a ben salsiña crujiente de por Don riba. Xulio Mato, Mira que e esa cebola maravilla. crocante. Eso é. E mira que chulada, Moi bonito, Temos aí un plato. Moi bonito. E o queixo de como está Por mí, prácticamente igual. prácticamente igual. Pido un fortísimo aplauso para o maravilloso Don Xulio Mato. E repartimos cartos. Buah, 50 euros, 50 pavazos. Que tipo que veñen moi ben despois de queimalos na fin de semana. Que tipo de carne utiliza Xulio nas súas receitas? Solombo de porco. Pero podemos utilizar calquera carne. Polo, Xa, pero raxo, como é principio de mes hoxe solombo de porco. E además este é pequeno, solombo de porco. Solombo de porco, 664-483419. Chamade a voltas co prato, imos con Lucía Vázquez. Hola, Lucía Vázquez. Hola, Que tal? cañotas. Como estás? Moi ben. Bueno. Xa temos, mira que plato. Cando vexades isto... Ese é sen solombo, sen solombo. Bueno. Eu xa quero ese. Eu teño clarísimo que me gustaría a min máis, pero non o vou dicir por non condicionar, pero sen dúbida gañarías ti. Bueno, eu comía os dous, eu paga comida outro pasea, pero... Vou pedir tamén un fortísimo aplauso para esta auténtica artista que é Lucía Vázquez. E vamos pedir a Carmen de Santa Marta que se levante e que veña a probar, que son horas de comer a pasta, a roda e o solombo. Veña, Carmen, vente por aquí. Un aplauso para ela tamén. Sabes que pasa? Bótate para aí, que están nerviosos, No, cociñeiros. estamos contentos. Estamos contentos. Las tiñamos todas con nós, Os cociñeiros, cando queiras, Probar. adiante vai probando os dous. Eso, a ver. Mi madriña, Carmen quería ideas. Claro, si pois agora vai ter, verás. Carmen quería ideas e apareceu aquí un queixo de 12 kilos. E dixemos, bueno, eso, na casa recordade que con 200 gramiños xa está. O 100, que este queixo é moi Pasa nada. cerdeiro. Imos á Coruña, a ver que é o que pasa. Victoria, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Ben. A ver, que che parece o noso queixo de 12 kilos? Buf, unha pasada. Ves, ese é o mellor resumo. Unha pasada, bueno. Pillo eu, Se o pillas ti, pápalo enteiro, pápalo enteiro. bueno, a pouquiños. Bueno, pouquiño a pouco durante todo o ano, como dicía Xulio. Veña, por 50 euros, que tipo de carne utiliza Xulio na súa receita? Solombo de porco. 50 euros que marchan para a Coruña. Moi ben, Victoria. Anota a receita, Xa, Vale. xa está anotada, xa está aquí no disco duro. Moi ben. Sí. Vicus, veña, gracias por chamar, hasta loguiño. A ti, Chao. Chao. Bueno, pues chegou un momento agora de Carmen de Santa Marta, que despois de probar as dúas receitas, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Casi este. Don Xulio Mato! Aí está! Gañador do día de hoxe con noso loco! Bueno, señoras e señores, vemos mañán con máis receitas no voltas co prato un queixo gigantes, queden coa actualidade, co Hora Galega. Chao!